sí que creemos e agradecemos que a señora conselleira comparezca, ainda que nos creemos, señor Rueda, que non comparece de moto propio, que compareza, pero está claro que semella que comparece para evitar ou para tapar a comparecencia necesaria e inexcusable do señor presidente da Xunta de Galicia. Efectivamente, estamos diante dunha auténtica trama, dunha trama de corrupción, dunha trama na que semella con carácter presunto que se estaban a saquear os recursos dos traballadores e traballadoras deste país para facer actuacións que son bastante cuestionables nunha democracia. En primeiro lugar, desde logo, o presidente da Xunta de Galicia, señor Rueda, e creemos que unha temática seria, debería de comparecer para esclarecer se o que nace dese sumario respecto da presunta financiación irregular do Partido Popular e tal. Debería de comparecer tamén para explicarnos se realmente houve, como se di, adxudicacións a dedo por parte de altos cargos da Xunta de Galicia. Deberían de explicarnos, señor conselleiro, por que houve dimisións fulminantes no núcleo, na proximidade da conselleira de Traballo e tamén nas cercanías, señor Rueda, da presidencia da Xunta de Galicia. Nos insistimos, non nos interesan nada as relacións persoais do presidente da Xunta de Galicia. Sí que nos interesan se as relacións persoais da presidencia da Xunta de Galicia teñen consecuencias públicas, é dicir, se a amizade do señor Pachi Lucas serviu para ser un conseguidor ou non. E ademais non o queremos facer, señor Rueda, depurando responsabilidades xurídicas, queremoslo facer para depurar responsabilidades políticas. E efectivamente, o señor Feijóo, na sesión de control pasada a esta voceira, díxolle un elenco de medidas que pretendía cara á corrupción, a primeira delas, un pacto entre as forzas políticas. O problema, señor Rueda, é que para chegarnos a un pacto entre as forzas políticas, o primeiro é limpar a casa de un, señor Rueda. O primeiro sería que o Partido Popular fora exemplar, e para ser exemplar e sin facer xuizos dos tribunais, senón xuizos de responsabilidades políticas, sería, sin lugar a dúbidas, que todos os cargos públicos do partido que señan que estean imputados deben sair da esfera pública, como nos facemos, señor Rueda. Como nos facemos, os imputados, as imputadas, deben de estar fora da esfera pública. Para que? Para rexenerar a vida política. E en segundo lugar, señor Rueda, o que nos gustaría é que se vostedes comparten que a corrupción é un severo problema que ataca a democracia, empecemos a cambiar as cousas. Empecemos a atacar a raíz dos problemas. A raíz dos problemas, e os están a dicir expertos máis que cualificados, están a ler contratos do sector público. A raíz dos problemas que o modus operandi a diario de unha parte sustancial da Xunta de Galicia é que se están adxudicando os contratos con negociados sin publicidade, señor Rueda. A raíz dos problemas é que non hai transparencia. Nos mesmos, no día de hoxe, volvo a dicir, orzamento da entrega, unha partida grosa de 43 millóns de euros. Non somos quen de saber o que está a pasar. A raíz dos problemas, señor Rueda, é que están saqueando o público e á mesma vez están perseguindo os desempregados no noso país. Por tanto, señor Rueda, o coherente, o digno sería que o presidente da Xunta de Galicia comparecera para esclarecer o que está pasando nesa trama corrupta que non solamente se atisba seña grave para o país, senón que mesmo vai poñer en xaque a propia democracia en Galicia.